maior ten 14, vai para 15, é dicir, está en terceiro da ESO, e a pequena ten 10 anos, está en quinto de primaria. Podemos falar deles como un grupo, os fillos, pero tamén deberíamos falar de facer constar que a nivel particular tuveron unha actitude respecto ao galego diferente. Gabriel, por moito que lle falábamos galego en casa, porque era o habitual, sin ninguna presión, simplemente con naturalidade, nunca houve presión en cuestións lingüísticas en casa, falaba sempre castelán. E votou así como ata os 6 ou 7 anos. Criouse con primos que sempre falaron castelán, aínda que agora algún deles se fala galego. E tamén tiña tíos que falaban castelán. Cando falo de tíos e de primos, e depois falo de xente moi próxima, xente de varios días á semana, de contacto permanente, de criarse con eles. Entón, entre a escola e parte da familia e a televisión, que é fundamentalmente en castelán, pois eu creo que todo eso, e os videoxogos, que son en castelán, etc., falaba prácticamente todo en castelán. Até que un día, relacionado tal vez con, bueno, porque él quixo, pues, tamén tiña un compañero que falaba sempre galego, pero non entendo que non foi o compañero. Se antes había tanto ambiente falando galego e non o falaba, non creo que despois un compañero fose determinante para que él falase galego. Un día comezou a falar galego, digamos aos 7 ou 8 anos. Sí. Até tal punto que él non seguiu moito ninguna norma, é dicir, era capaz de falarlle en galego a profesora de lingua española e en castelán a de lingua galega. E con xente na rúa que lle falaba castelán, aínda que fose xente da súa idade, él podía falar galego e misturar. E entonces non seguiu ninguna pauta, digamos, diglósica. Él andaba o seu camiño, según lle parecía. E non tiña ningún obstáculo tampouco, que decir, se había algún problema, cambiaba inmediatamente e xa estaba. Ela, que falaba galego desde pequeniña, desde que comezou a falar, falaba galego. Desde que se viu na escola, adoptou o funcionamento diglósico habitual que hai na sociedade. Entón, seguiu falando galego con nos en casa, pero con todos os desconhecidos pasou a falar castelán, con toda a xente que lle fala castelán, indubitablemente sempre castelán, ante a dúbida sempre castelán, e mesmo co amigo do irmán que viña falando galego de visita a casa, como era de fora, lle falaba castelán. O noso fillo foi á escola e se encontrou co habitual, que era en castelán. Entón, houve un pequeno conflicto, porque, digamos, que a lingua da casa era unha e a lingua que lle adoptaban na escola era outra. Esa outra era a que tiña, digamos, máis posibilidades, porque non só era a lingua escolar, era a lingua da televisión, era a lingua do cine, era a lingua de todo, e entón ocurre moi frecuentemente, e ocurriulle tamén a noso fillo, que os rapaces e as rapazas pois cambiaban de lingua. Pasaron algúns anos e o noso fillo volveu ao galego. Volveu ao galego porque tamén en aquel momento empezou a facerse algunhas horas de galego, estudio de galego. Casualmente, digamos que cando chegou de volta falándonos galego, pois foi despois de estar lonxe de Galicia. Marchou uns cursos de inglés, marchou un bran e volveu falando galego. Pois eso é o que pasa moitas veces, que a morriña, as circunstancias de atoparse noutro medio, pois fan valorar máis o propio, non? Teño unha nena de 4 anos e un neno de 15 meses. Falan galego, tamén todo o entorno, bueno, falamos de galego, e aínda que ás veces sí que ves que socialmente, non sei se por ser nenos, porque sabes que é xente que fala normalmente en galego e ao dirixirse a eles, falan en español, mas eles, bueno, manteñen, falan en galego. O neno que está na Galiña Azul, sí que desde hai 2 anos, 3 anos, sí que hai unha diferenza cando é a presentación, xa che din que das dúas educadoras que teñen en cada aula, pois unha vailles falar en galego, outra en castelán, e que tamén van meter o inglés. Estamos falando de nenos de 0 a 3 anos. Os meus fillos pasan
pasan a semana e só me escoitan a min prácticamente, porque no cole moito que se fala galego, pero agora de verdade tenso o galego como unha, como se fose así como algo que hai que protexer, non sabes? Entón o mellor falanlles, si, na clase de galego, pero para pedirlles, bueno, pásame unha hoja. Eles ao principio falaban galego porque eles era a súa lingua. O sea, non había non se cuestionaban, sabes, outra. Eran pequenos, que ainda non teñen esa consciencia de tal. Pero en canto empezaron o cole, os tres anos, bueno, xa o último ano de gardería, xa tamén era complicado. Xa era, o sea, 100% castelán, na casa comigo, con o seu pai, coa súa avoa. Agora van cumprir 10 anos, teñen 9, e agora, como eu lles insisto en que teñen que facer o esforzo, que se perde, que son responsables de tal, entón, bueno, van fiando, pero teñen o castelán moito máis metido co galego. Por exemplo, a nosa filla ten unha amiga que é tamén filla de país, de nai e pai galego falantes, e cando están soas moitas veces falan castelán. Eu non sei exactamente a que se debe, sei que por unha banda debe ser a que no contexto escolar falan máis castelán cada unha, no seu colexo, que están en colexos diferentes, pero as situacións son similares. Cando están xuntas, eu creo que si predomina, digamos, estar falando de cousas que teñen que ver con ese ambiente onde se desenvolve en castelán, moitas veces hai descastelán. Outras veces falan galego e en moitas ocasións eu creo que nin son conscientes de estar falando unha cousa ou a outra. A nosa filla foi educada en galego desde que naceu. Cando comezou a falar en galego, pero coincidiu unha etapa antes da escolarización en educación infantil. Claro, por temas de laborais nosos, pois polas tardes pasaba moito tempo cos avós. Os avós falan galego na casa, tanto avó como avoa, maternos neste caso. Pero ela falaba en castelán. Uh-huh. Entón, pues a nena tiña unha mestura. Mesturaba o galego co castelán. Ata que entrou no centro, en educación infantil, e cadrou que, bueno, que buscamos un centro, buscamos e atopamos, ¿no? Un centro que para nos supuse un cambio nas nosas vidas, porque é un centro que traballa por proxectos, a maior parte do profesorado que traballa ali fala en galego, sempre. E entón a nena pues, empezou xa a falar en galego porque xa o tiña pues, tanto na escola como en parte con nós. Nos nunca condicionamos nin que dixemos tes que falar en galego porque comprendíamos perfectamente a situación que se daba na escola e no parque e nas actividades as que ela ia, ¿no? Sempre falamos abertamente do tema e ela dicía que eu teño que falar en castelán porque falan en castelán. É moi difícil vivir en galego. Eu lembro, bueno, lembro non hai tanto tempo, que cando eran bebés os meus pícaros, eu ia, sempre lles falei moitísimo, ainda sendo bebés, ¿no? Lles contaba, lles cantaba, sempre ia falando con eles. E teñenme parado, pero así de veces, non unha vez, nin dúas, que digas un caso illado, non moitas veces. E les hablas a los niños en gallego? E digo, sí, que problema hai? Eu nunca, a mí nunca se me ocorrería parar unha persoa e dicir, ah, e falas os teus filhos en castelán? E falas os teus filhos en francés? Por que me teñen que parar a min que lles falo en galego? Por que eu teño que justificar que os meus fillos lles falo en galego? No, é algo que me chamou moitísima atención. Viño dun país con moita emigración, ¿no? Entón, hai o que se chama moitas parellas mixtas, ¿no? Tiño unha amiga armenia, casada cun alemán, vivían en Francia, e os nenos falaban armenio e alemán, e dixen, pois aquí van a falar galego e francés. Que é unha sorte porque son o dobre de cancións. Bueno, porque además que era son nos. Estamos coa cultura española por todas partes, pero pensas si incluso ti mercas discos en galego de tal, hai artistas moi bons para os nenos, unha renovación estes últimos 20 anos, e tremendo todo o que temos, ¿no? Entón, ti escoitas a Pablo Díaz, por exemplo, pero tamén escoitas o equivalente de Pablo Díaz en Francia, entón, quero dicir, le está soportando o doble de beleza, o doble de amor, todo este amor que transmite
que transmiten las artes, ¿no? Libros, contos, canciones, obras de teatro. Entonces, pienso que un agasallo que le fas. Una lengua necesita instrumentos, es como un ser vivo. No es una lengua, no es un ser vivo, pero sí son seres vivos, seres que necesitan estímulos, seres que responden a las condiciones o rapaces a rapazas. Como una especie de cierto contrapeso, también está el factor de la escuela, ¿no? Que igual que nos, cuando nos comenzamos a estudiar en la escuela y estamos en la edad de nuestros hijos, había mucha menos presencia de galego. Ahora mismo sí que hay una mayor presencia, entonces se permite que los nenos y las nenas, que eso sí un factor de cierta esperanza, ¿no? Que tengan mucha más capacidad de lingüística de la que teníamos nosotros en galego. Otra cosa que no la exerzan. Veuse fomentando a lectura en galego y hoy hay vos medios que estimulan, que ayudan a eso. Pero indudablemente, si hay un sistema escolar, pues el sistema escolar debe de tratar, como dicen además a disposición legal, que a finales de su escolarización obligatoria, los rapaces y las rapazas salen co dominio total, escrito y falado, de las dos lenguas oficiales en Galicia. Da igual que la ley marque que algo se tenga que hacer, porque si luego en la práctica no se fae y eso no tiene consecuencias, es como si la ley no existiese. Yo preferiría que sucediese y que no hubiese ley, que objeto que sea ley que no se cumpla. Entonces hay materias, no te digo en este año en particular, pero en los pasados, hay materias que oficialmente hay que impartir en galego y que son impartidas en castellano. Entonces, ante un caso como ese, ¿qué fas? Dices, pues no es aceptable, voy a recorrer a las instancias que pueda para mudar esto o no. Pues a veces es lo que fas y otras veces no, porque es difícil mantener el mismo nivel de compromiso, el mismo nivel de militancia en todo. Cuando además no es solo una cosa que te afecte a ti, sino que afecta a tus hijos, a tus hijas que están en grupo, que están en sociedades, y tampoco es... no es que no tengas interés en que se sean marcados, sino que yo reconozco que te mides para no tampoco por las tuas ideas y por lo que tú piensas que darles algo, no quitarlo, que no vayan a sentir absolutamente lo contrario de lo que estás intentando hacer, ¿no? A mesa va a hacer 30 años. Entonces, es la asociación cultural más grande de Galicia, tengo muchísimos socios y socias, un poco nos hacemos trabajo de defensa do galego en diferentes ámbitos, desde lo que sería un poco ámbito de la línea do galego, que sería más de queixas, de denuncias, y ahí trabajamos a lo largo de estos años, mucho también con las nais e pais en galego que teníamos dentro de la mesa. Ahí, sobre todo, incidíamos en lo que sería a educación, de que estuviese más en galego. Hablando con mis alumnos, con los niños y las niñas de Ponte Careira, dime cuenta de que a veces recibían aulas en castellano por profesorado que venía de fuera, de Galicia. Y aquí yo pensaba que era muy triste ver cómo la escuela pública contribuye a la desgalegización de las naciones del interior. Y pienso que debería exigir de verdad cierto dominio de galego para dar aulas en Galicia a los niños galegos. Y exigir, no tanto del alumnado, no presionar al alumnado, pero exigir del profesorado que cumpla unas reglas mínimas a hora de impartir aulas en Galicia. Yo pretendo que inconscientemente falen en galego, porque si yo lo estoy diciendo todos los días, es como la de gallego, es que no se hace hablar en gallego, pero si tú les das mecanismos de, ah, íbamos a cantar, no, pues ahora íbamos a preparar un poema, ah, pues mañana traedes un conto, íbamos a leer. No nos obligas, que, a ver, no fondo obrígalos porque esa profesora, ¿no? Pero no nos obligas a, no senten esa presión de tengo que falar, pero sí que poquito a poco entre ellas, bueno, pues íbamos cambiando cousiñas. Este año sacamos un libro, que es el abecedario, que va enfocado para educación infantil. Esto fue consecuencia de que el curso pasado
e o anterior, fixemos un estudo do uso do galego nos centros de educación infantil das cidades galegas. Ese estudo daba que só un 2,4% eran 7 centros de 289 dicía que daba mayoritariamente en galego. E a maioría non daba nada en galego. Entón, sigamos facendo cousas. Sigamos facendo cousas tamén reivindicativas, vale? Isto ocorre lingua, que recorre todas as nosas comarcas. Sigamos a facer cousas. O que pasará. Quero decir, por desgraza, igual o galego sobreviva e que acabemos antes por problemas de tipos medioambientais. Ao final, cando alguén me di, pois non sei se os nosos netos e netas seguirán escoitando galego, digo, unha lingua ás veces dura máis, pode durar máis. Non sei que bosques verán, que ríos, que mares verán as nosas fillas. Entón, sigamos facendo e avanzando e creando e amando, porque isto tamén faxe desde o amor, non? E non podemos tampouco aspirar a, voulle dicir isto para que isto funcione na súa cabeza exactamente, como se fose unha fórmula precisa, calculada e baixo control. En absoluto, eu creo que un ten que ser natural, mostrar positividade que é o máis importante, como en tantas outras cousas positivas da vida, e despois deixar que a xente que vaya polo seu camiño, porque son fillos nosos, pero non nos pertencen. O que me parece moi triste, moi doloroso, é ver rapaces e rapazas de 3, 4 anos que falan moi contentiñas e moi contentiños en galego, ben e tal, e que pasan por un trauma de que lles arrancan a lingua. Arrancanlle de unha maneira máis suave, pero arrancanlle e acaban cambiando. Cambiar, todos cambiamos de moitas cousas. Si un na súa vida quere cambiar de maneira da maneira que lle educaron na súa casa, etcétera, vai non facendo, todos somos libres de facelo, pero o que non se debe nunca facer é imposicións. Ti tens que cambiar por isto, para esta ou para outra, non. Cando se nos di, as persoas que falamos galego, que o defendemos, que queremos que os nosos fillos e as nosas fillas podan criarse con normalidade dentro da cultura que é a nosa, a de seus pais e súa nais, e se di que o galego se quere impoñer, que quere comer de o espazo castelán e tal, a mí me gustaría que explicasen de que estamos falando, porque a realidade creo que dista moito de ser iso que di. Pobriños, claro, que sempre llueve. Non sempre chove, coño, hoxe non está chovendo.